Benvidos a Polingra un día máis, onde o voso material está dispoñible para que deades as vosas clases en galego con máis facilidade e adicándolle menos tempo e horas extra. O material de hoxe é un material de comprensión lectora e tamén para traballar o léxico que ás veces non coñecemos tanto na nosa lingua. Para iso deixovos este documento en PDF no que podedes ver que hai distintas tarxetas nas que podemos atopar unha frase que está acompañada de distintos debuxos e simplemente temos que detectar cal é o debuxo que fai referencia a cada unha das frases. Como sempre, tedes na caixa de descripción o link que vos leva ao documento descargable de forma gratuita, así que non dubidedes en darlle like á páxina, esperemos que vos sirva, seguídenos e agardamos que nos sigades tamén en Instagram e Facebook. Vémonos para a próxima!